E que pretende apoiar o desenvolvemento da actividade das iniciativas empresariais das mulleres coa posta en marcha de determinadas accións fundamentais para o fomento da conciliación familiar, laboral e persoal que é fundamental para o éxito das iniciativas empresariais das mulleres galegas. Presentar esta colaboración entre a Universidade e a Xunta de Galicia para o emprendemento. Por lo tanto, é un proxecto como é investigación. Hai unha terceira que é tamén unha función social, é mellorar en definitiva as condicións da sociedade na que nos desenvolvemos. Non só decente, o que buscamos é romper, aí hai números diferentes cando comparamos homes e mulleres e, polo tanto, esta é unha aposta decidida que temos importante e é que, precisamente... Autónoma, que pode ser da universidade, da nosa ou doutras ou non. Hai unha liña específica que menos que seguir apoiando a Xunta de Galicia e incluso, como facemos este ano, aumentar o seu orzamento nun 4%. Son casi 9 millóns de euros na última década os destinados a este programa, que non supón ni máis non menos que darlle ese pequeno empusón, esa pequena axuda que ás veces é tan decisiva a moitos proxectos emprendidos por mulleres, a moitas mulleres valentes que queren emprender ou queren ampliar o que están facendo e que necesitan unha axuda nun momento puntual que xa digo que moitas veces é a diferencia entre tirar para adiante e convertir ese proxecto nun proxecto de éxito, como teñen sido moitos dos que durante estes anos foron apoiados a través deste programa EMEGA. Este ano, ademais, tendo en conta as dificultades polas que están pasando todos os emprendedores, ampliamos ou facilitamos, por así decirlo, os criterios de selección, xa non se exixe un certo tempo de permanencia de algunos proxectos que o que queren é ampliarse. En definitiva, se introduce unha serie de criterios de flexibilidade tamén respecto ao mantemento dos postos de traballo, entendendo que nestes momentos hai que facelo así, porque o importante é, primeiro, que os proxectos que existen se podan manter e que tamén que, a pesar dos tempos especialmente difíciles, aquelas mulleres que sigan tendo unha idea e sigan tendo esa valentía de iniciala, pois que todo sexa un pouco máis fácil para obter este apoio da Administración, que xa digo, non